político e máis local. Ben, son iso, bueno, os comento pela primeira. Moción pola defensa da pluralidade e a participación política e contra a reforma electoral que pretende o Partido Popular. Despois de 30 anos de se manter no Estado español certos elementos básicos do sistema electoral, entre os que compre salientar a reducción da proporcionalidade que beneficia sobre todo os partidos máis votados e con maior implantación, o Partido Popular decidiu desenvolver unha ofensiva en diferentes frontes contra a democracia, as liberdades públicas e o dereito de participación e de expresión da cidadanía. De aí que pretenda, por unha parte, unha reforma da lei baseada na reducción do número de deputados e deputadas para integrar en o Parlamento galego. É unha reforma da legislación electoral para facilitar a investidura automática como alcalde ou alcaldesa da persoa que ocupe o primeiro posto da lista máis votada, aínda que non se corresponda coa expresión da vontade da maioría dos cidadáns e das cidadás que emitiron o seu voto. De feito, o que o PP leva expresado públicamente alrededor da súa proposta non é que se escolla o alcalde ou alcaldesa directamente, senón que uns votos posúan máis valor que outros. Os obxectivos do PP son os de se asegurar con maior facilidade acadar a maioría absoluta e reducir a pluralidade política que a cidadanía expresa a través das urnas. Estamos, pois, ante unha subversión dos alicerces da representación democrática, que vai na liña contraria do que defende o BNG. Esta medida, para alén de constituir un intento do Partido Popular de concentrar nas súas mans o maior número de alcaldías, supón na práctica unha reforma que incide na concentración de poder nas mans de alcaldes e alcaldesas, privando ao pleno os órganos colexiados e, por tanto, a cidadanía da capacidade de control da actuación municipal. De feito, todos os informes especializados e os organismos internacionais sinalan que un dos principais elementos para combater a corrupción é a maior participación política e a pluralidade fronte á concentración do poder. Estamos, pois, ante unha tentativa de legitimación de concesión dun poder absoluto a órganos unipersonais que reforzan o presidencialismo e restan pluralidade. Téntase que os gobernos locais non reflitan a pluralidade política e social existente, senón que unha parte poida gobernar o seu antoio a través dun alcalde ou alcaldesa que goberne, aínda que o seu apoio popular nas urnas sexa minoritario. O Bloque Nacionalista Galego considera esta proposta profundamente antidemocrática e contraria ao interese do conxunto da sociedade, que continuamente está expresando a súa demanda de exercer unha maior participación, control e transparencia das institucións. Mas tamén xulga que os contidos que o PP están a manifestar públicamente que configurarían a proposta de reforma electoral son contrarios á configuración institucional e de representación política consagrada no actual ordenamento xurídico. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Este Concello insta ao Goberno galego a 1. Manifestar a súa rotunda oposición á proposta de reforma da legislación electoral formulada polo Goberno do Estado. 2. Dirixirse ao Goberno do Estado español coa finalidade de instar unha modificación do sistema electoral que favoreza unha mellor expresión nos órganos de representación da pluralidade política da cidadanía e unha maior participación no impulso e decisión das políticas públicas, introducindo medidas tales como definición como circunscripción electoral do territorio galego, isto é, incluir como circunscripcións electorais únicas as actuais comunidades autónomas, eliminación da regra de Ohm, da fórmula de asignación da representación dos órganos e substituíndoa por outra que garanta un resultado máis proporcional á vontade expresada pola cidadanía, eliminación do limiar mínimo para acceder á repartición de representación e regulación da capacidade de convocatoria de referendos a todas as administracións en asuntos do seu interese, e fixando un catálogo de asuntos que deben ser obxecto de consulta obligatoria antes de adoptar unha decisión, especialmente aqueles vinculados coa xestión dos servizos públicos, así como un procedimento para que un determinado número de persoas poida exixir a convocatoria de referendos con carácter vinculante para os poderes públicos. Bueno, nosotros estaríamos dispostos a apoyar esta moción, o que pasa que o Goberno do PP acordou retirar a reforma electoral que les planteaban en días pasados. Sí, pero ainda non está retirado. Bueno, eu
El Gobierno y el PP han acordado hoy con el Partido Socialista sacar la reforma electoral de la negociación parlamentaria sobre medidas de la regeneración democrática. El BOC por boa esta noticia. De todas maneras, en fin, como un brindis ao sol podemos facelo. Lo que pasa é que nosotros non somos nada amigos de traer mocións, ni siquiera de apoyar os mocións que trascenden da realidade concreta do Concello de Cedeira, porque creo que nos distrae. Ni siquiera con temas como o aborto deste tipo, pero bueno, simplemente un detalle, que de todas formas, Galicia circunscripción única, totalmente de acordo, listas abertas, totalmente de acordo, con todos esos aspectos nosotros firmaríamos las mañana. Pero nosotros non estamos negados a que en tempo e forma se fale de outras maneiras de elección local. O sea, nosotros non sei exactamente de que maneira, pero, por exemplo, facendo descender o mínimo necesario para ter representación. Por lo tanto, habría máis posibilidad de darle participación a certos grupos, pero neste sentido nosotros vámonos a hacer porque creemos que vamos a discutir a famosa elección directa dos alcaldes cando non está na axenda política do país xa ahora mismo, María José. Non é verdade. Si está na axenda política do país e ademais considero, cada un ten as súas consideracións e as súas perspectivas políticas, pero considero que ademais si é un tema que afecta directamente a todos os concellos, pois estamos falando de eleccións de alcaldes. Pero bueno, é respetable, evidentemente, cada posición de cada un, e nós, ademais, pensamos traer ao pleno todas as cuestións que nosotros consideremos relevantes, sexan tanto locais como o que nosotros consideramos ideoloxía ou política ideolóxica. Punto. Moitas gracias. O Partido Popular vai votar en contra.